Unha empresa de Vigo é a única de Europa que extrae e comercializa aceite puro de camelia, con moitas propiedades beneficiosas pro cuidado da pel e o cabelo. Cando no século XIX se introduciron en Galicia as primeiras camelias como árbores ornamentais, poucos sabían das múltiples propiedades desta especie. A día de hoxe, ademais de milleiros de variedades de flores, a nosa comunidade produce té e aceite de camelia, un produto moi prezado no Xapón. O cando se dá a coñecer na época das geisas, na Idade Media, que utilizaban pois o aceite para coidar o cabelo, principalmente, tamén para desmaquillarse. Precisamente a idea de producir en Vigo aceite puro de camelia nace nunha viaxe ao Xapón. Extráese das sementes dos froitos e fan falla moitos para producir unhas pingas. Fano aos poucos para garantir a calidade. Unha ou dúas veces ao mes prensamos esas sementes para fabricar o aceite e así conseguimos ter un aceite sempre moi fresco, moi rico en antioxidantes, que se absorbe moi ben por a pel. A distribución do aceite e os seus derivados faise en farmacias de España e tamén chega a toda Europa grazas ao xigante das vendas en liña que todos coñecemos. Permiten, pues eso, fabricar aquí, vender en Alemania, en Francia, en Italia, no Reino Unido, sen preocuparse dos paquetes, con unha trazabilidade perfecta. É a única empresa que fabrica aceite de camelia en Europa para a súa comercialización e tamén para fornecer outras empresas de cosméticos.